principio dos anos 70 estaba facendo a mili, un periodista, chamábase Marcial, pois viu que eu que xa estaba formado neso, e propuxome unhas ilustracións po diario a la región de Ourense, e daquela sacábamos unha folla completa, creo que se chamaba Club Joven, e aí empecéi con un personaxe que me acompañou ao longo da vida, pero que o seu nome era Leandro, que era a caricatura dunha pega creada no Cumiar, no sitio dos guerrilleros. E seguín con ese. Despois, cando empezou o Vagalume, xa por ese tempo, viñeron aquí a Beade, xa de Santiago, e viron o personaxe e dixeronlle que consideraron que era bo para a revista, pero buscouselle dous máis. E xurdiu Sol, que é un falcón, e Por, non, que é unha garduña. E o personaxe principal, a víctima, que surgiu con ese nome, Leandro, que pasou a ser a víctima, pois é unha das pegas que había, das moitas que había no Cumial, non? Onde estaba o campamento dos guerrilleros. E así foi como empezou. Viñeron aquí, pareceulle ben, e depois foi para Santiago a traballar.